As previsións xa anunciaban e non fallaron. Miren que sarabiada caeu esta tarde á altura do Monte Faro, na estrada que une Chantada con Rodeiro. O pedrazo acumulouse e provocou importantes retencións, mesmo houbo que empregar, como están a ver, pas para retiralo. Boas noites. Tarde de treboadas e sarabiadas no interior de Galicia. Unha das zonas máis afectadas foi o Monte Faro. Si, a intensidade do pedrazo provocou que durante unha media hora non se puidera circular pola estrada. Iria Soengas. Así é, e inda desta hora se recomenda circular con moita precaución. De feito, vedes as miñas costas hai patrullas de tráfico avisando aos condutores que moderen a velocidade porque queda moita desa saraiba aínda nesta estrada CG 2.1 que vai a Chantada. Foi unha media hora de intensa sarabiada que deixou aproximadamente uns 15 centímetros de pedrizo acumulado na estrada. Tivemos encontros con empresas líderes da automoción pois para asegurarlles que investir en Galicia é unha moi boa idea e que merece moito a pena. Vou aseguraros que foron 3 días de encontros moi intensos con este sector e agardo que moi fructíferos. Este é o momento no que un mozo de 31 anos accede armado ao hotel no que Donald Trump celebraba unha cea con políticos e xornalistas. O servizo secreto do presidente norteamericano escoita os disparos e comeza a evacuación. Algúnas fontes indican que o branco do sospeitoso era calquera persoa da administración. Este é o terceiro atentado contra Trump, que nunha rolda de prensa posterior confirmou que o atacante estaba detido. É un espectáculo recoñecido internacionalmente que cada ano gaña adeptos. O Galiexpo Motor Show. Coches derrapando e xirando sobre si mesmos pilotados pola elite nacional e internacional da disciplina. O IFEBI ruxiu esta fin de semana como nunca. Esta que están a ver é imaxe en directo, porque Galicia está no prestixioso club dos Xardíns Históricos de Europa. Xa temos 9 espazos, superando os 7 que suma o resto de España. Un recoñecemento á excelencia botánica e á historia que gardan lugares tan emblemáticos como este, Pazo Quinteiro da Cruz en Ribadumia. Camelias, viñedos de Albariño e deseños do século XIX fan deste espazo algo único. Lo volvemos ali en directo. Ben, comezamos, sen dúbida ninguna, a imaxe da xornada. Treboadas localmente fortes caeron esta tarde en zonas do interior e na metade sur de Galicia. Si, David, de feito, estaba activo o aviso amarelo dende as 3 da tarde en toda a provincia de Ourense, na montaña, e no sur de Lugo e no interior tamén da provincia de Pontevedra. E as previsións non fallaron. Estas imaxes son do Monte do Faro, entre o concello de Rodeiro e Chantada, onde, como están a ver, caeu unha boa sarabiada. Unha imaxe que sorprende e que mesmo pillou algúns na estrada. Sí, de feito o tráfico viuse afectado polo menos durante media hora. Iria Soengas, como está agora a situación? Contanos. Pois desta hora restableceuse a circulación nesta estrada CG 2.1 que vai dende Rodeiro a Chantada. Iso si, recoméndase aínda circular con moita precaución. Vedes as miñas costas unha das patrullas da Garda Civil que están pola zona mandando os condutores a amainar esa velocidade porque queda aínda moito pedrizo na estrada, nuns 3 kilómetros máis ou menos a partir deste punto en dirección a Chantada. O certo é que foi unha treboada moi intensa que sorprendeu a esta contorna contra as 7 da tarde. En cuestións de minutos saraivou con moitísima forza e calcula que se acumulou alrededor de 15 centímetros de pedrizo na estrada, provocando, como dicíades, que houbese que parar completamente o tráfico, unha longa rinqueira de coches que se acumulaban aquí, que mesmo algúns botasen man de pas ou de outras cousas para poder despexar un pouquichiño a estrada que aínda desta hora, despois da calor que fixo e do quente que estaba o asfalto do sol de hoxe, segue con boa parte deste treito de alrededor duns 3 kilómetros. Polo que lembramos que hai que circular con moita precaución se van vir por esta estrada que vai dende Chantada a Rodeiro. E moito ollo porque esta situación de treboadas no interior de hoxe vaise a repetir tamén durante a xornada de mañán. De feito, Meteo Galicia alerta esa posibilidade de fortes treboadas como as de hoxe e volverase mañá tamén a activar o aviso amarelo a partir das 3 da tarde na provincia de Ourense, no interior e no sur de Lugo e tamén no interior de Pontevedra.
Moitas grazas, Siria, e moita precaución se teñen que circular por ese punto. Hoxe volveu ser unha xornada de calor no interior da comunidade. De feito, Galicia rexistrou as dúas temperaturas máis altas de España. Ribadavia superou os 31 graus e Ourense volveu ser un forno por riba dos 32. Estamos na primavera. Antía, o contraste térmico provocou treboadas en distintos puntos que xa estaban en aviso. Laura Álvarez. Anunciaban as previsións e o certo é que dende primeira hora da tarde tamén avisaba o ceo. A treboada chegou aquí a Ourense máis ou menos contra as 6 da tarde con chuvia intensa e tronada e con máis dun sen o paraugas a man. Pero agradeceuse a auga, non durou moito e axudou a baixar algo as temperaturas que hoxe aquí chegaron aos 32 graus. Tras a treboada quedaron de arredor dos 20. Alfonso Rueda regresa da China satisfeito coas reunións de traballo que mantivo alí. Sí, durante os 3 días de viaxe oficial do país asiático, nun vídeo grabado nun tren de alta velocidade camiño a Pequín para embarcar cara a Galicia, o presidente da Xunta destacou os encontros que mantivo con operadores turísticos para promocionar o Xacobeo 27 coa empresa de eólicos Goldwind e sobre todo coa industria da automoción. Alfonso Rueda agarda darlle continuidade a estes contactos para traer novos investimentos chineses a Galicia. Tivemos encontros con empresas líderes da automoción pois para asegurarlles que investir en Galicia é unha moi boa idea e que merece moito a pena. Podo aseguraros que foron 3 días de encontros moi intensos con este sector e agardo que moi fructíferos. A verdade é que volvemos satisfeitos. Estes contactos destes días agora, por suposto, teñen que seguir. En unha entrevista na Radio Galega, a conselleira de Vivenda pediulle ao Goberno Central axilidade para poder convocar as axudas do Plan Estatal que esta semana aprobou o Consello de Ministros. Cree que a norma chega tarde porque tiña que estar xa en vigor a comezos deste ano e asegurou que aínda se van a atrasar uns meses as axudas porque non se formalizaron os convenios coas comunidades autónomas. Martínez Allegue tamén insistiu na ineficacia da declaración de zona de mercado residencial tensionada. Unha declaración coa que contan en Galicia, A Coruña e dende esta semana tamén Santiago. Foi declarada na cidade de Coruña en agosto do pasado ano. En xullo se formalizaron contratos de alquiler, preto de 800 contratos de alquiler formalizados no mes de xullo do ano 25. Este mes de febreiro do ano 26 son apenas 350 contratos os que se formalizaron. É dicir, se están a retirar as vivendas do mercado do alugueiro. O acceso á vivenda é un dos principais crebacabezas da poboación española, especialmente entre a xente nova que afronta alugueiros moi caros e dificultades para acceder á compra, unha situación que afecta negativamente á saúde mental de moitos. Ven moita xente que quere arrancar a súa vida, independizarse e tal, e si que ven, teñen dificultades para encontrar, porque claro, non teñen aforros e ora, pois polas condicións que piden, pois é difícil a veces encontrar. Por lo tanto, é normal que teña unha relación tan forte ca frustración, ca ansiedade, con todo este tipo de sintomatoloxía. Son moitos os que non poden independizarse sen a axuda económica das familias e hai quen se ve obrigado a compartir piso para poder afrontar o pago do alugueiro ou mesmo volver ao domicilio familiar. Unha situación que implica na práctica a paralización dos proxectos vitais a futuro. É que penso que todos tiñamos esa ilusión de independizarnos así que acabamos a carreira, encontrábamos o noso primeiro traballo, ahora ponse máis complicado. Porque tamén a vida tamén xa está máis cara. É simbólicamente o lugar a partir do cal poder construir unha identidade, un proxecto vital, e se todo eso está bloqueado ou está impedido e de moi difícil acceso, estamos impedindo pois cousas moi básicas precisamente na persoa. Segundo os datos recollidos no barómetro da vivenda, o 52% das persoas entre 18 e 29 anos sentiron estrés ou ansiedade á hora de buscar vivenda. De aí que non nos extrañe que o acceso á vivenda sexa a principal preocupación entre os mozos españois segundo as enquisas. Se teñen que ir ao médico, isto pode interesarlles. Dende mañá e ata o xoves, os médicos galegos súmanse a terceira folga no que vai de ano. En total serán 4 días de folga que volverán tensionar hospitais e centros de saúde. De non haber acordo, repetirase nos meses de maio e xuño. Os facultativos reclaman ao Ministerio de Sanidade un estatuto propio e a Xunta a negociación dun convenio para médicos e facultativos.
E esta tarde continuaron no recinto feiral de Silleda as probas da fase de oposición do Servizo Galego de Saúde. Foi a quenda da categoría de persoal de servizos xerais. Das máis de 7.000 persoas inscritas acudiu algo máis do 73%. Ofértanse 226 prazas. Na quenda reservada á discapacidade intelectual presentáronse 64 persoas das 104 inscritas. Optan a 10 prazas. O vindeiro 9 de maio, o Servizo Galego de Saúde realizará os exames da categoría da enfermaría, na que se ofertan case 2.000 prazas. E continúan as obras en varios túneis da autoestrada A6 que comunica a Coruña e Lugo con Madrid e a partir de mañá registraránse novas interrupcións de tráfico. Seguen os cortes nesta zona, mañá cortaránse os carrís en dirección a Madrid, como dicimos, á altura do túnel de Pedrafita e desviarase a circulación. A partir das 8 da mañá quedará cortada a circulación no túnel de Pedrafita nos carrís esquerdos en sentido Madrid. Repetimos, as obras prolongaránse durante 2 semanas nas que se desviaría o tráfico pola antiga Nacional Sexta, atravesando a localidade. A partir do 11 de maio, as obras faránse na calzada en sentido a Coruña, que permanecerá cortada nesa dirección ata finais de mes. E falemos agora do bo comer, porque se queren probar un polvo galego, dense presa, porque en 5 días o produto fresco remata. Tanto a Xunta como tamén o sector pesqueiro acordaron repetir o plan de xestión desta especie logo dos bons resultados desta campaña. Xoel Rodríguez, tes máis datos. Sí, iso é precisamente o que amosan os datos. De feito, o polvo foi a 8ª especie que máis cartos deixou na nosa comunidade durante este 2025, con preto de 15 millóns de euros en facturación e alrededor de 1.300 toneladas de capturas. Son as cifras que supoñen unha mellora sustancial con respecto á campaña anterior e que deixan datos tamén particularmente bons en portos como este, o de Bueu, onde esa frota xa está prácticamente amarrada na súa totalidade. Nestes portos da comarca do Morrazo realizáronse de feito preto do 15% das descargas totais dese volume de capturas, deixando aquí nesta comarca alrededor de 2 millóns e medio de euros en facturacións. Dende a Xunta falan en definitiva dunha campaña excepcional e lembran que esa veda se vai prolongar entre os meses de maio e de xuño, comezando xa a nova campaña a partir do vindeiro 1º de xullo. Desde o 1º de maio xa non se poderá capturar polvo en Galicia porque comeza o período de veda biolóxica que se prolongará ata o inicio do mes de xullo. A medida adóptase despois de ver os resultados dos 3 meses de descanso do ano pasado, 2 de parada biolóxica e 1 de paro subvencionado cos fondos FEMPA. Con isto conseguiuse axustar a xestión pesqueira a unha explotación sostible do recurso. Durante os 2 próximos meses non estará permitida nin a captura, nin o almacenamento, venda ou comercialización, e as embarcacións que se dedican á súa pesca deberán retirar o aparello e leválo ao porto. Cando a veda remate, a nova campaña mantén as normas de protección do recurso que había ata agora. O peso mínimo de captura será d'1 kilo por peza. Durante os meses de verán, xullo e agosto, cada embarcación terá 35 kilos de cota, aos que se engaden outros 35 por tripulante, ata un máximo de 240 kilos diarios. A partir do 1 de setembro, a cota sobe a 55 kilos por embarcación e día, máis outros 55 por tripulante, ata un máximo de 380. Pois a veda é moi importante para que os recursos se rexeneren de forma natural. Por iso as administracións suman forzas contra o furtivismo e a pesca ilegal. O ano pasado o Servizo de Gardacostas de Galicia realizou case 10.000 inspeccións, un 25% remataron en sanción. Os axentes tamén retiraron máis de 36.000 aparellos de pesca prohibidos e incautaron 27.500 kilos de produto, principalmente marisco e peixe, capturados de xeito irregular. Mentres, o campanou, o primeiro salmón da tempada nos ríos asturianos, segue en paradoiro descoñecido. Compre lembrar que este primeiro exemplar está tan cotizado que os restaurantes poden chegar a poxar por el ata 20.000 euros. Polo momento, e despois dunha semana, os intentos dos pescadores resultaron infrutuosos e xa se fala de que este pode ser o ano en que máis tarde en aparecer a cobizada peza. O ano pasado demorouse 4 días en aparecer, nada que ver cos datos de 15 anos atrás, cando no primeiro mes de campaña superábanse os 8 exemplares, mentres algunhas asociacións ecoloxistas piden que se proíba a pesca do salmón para evitar a súa desaparición.
Retomamos o ataque vivido en Washington. O presunto autor deixou un manifesto escrito no que expresaba o seu rexeitamento á administración Trump e xustificaba o atentado, o terceiro contra o presidente dos Estados Unidos en apenas 2 anos. O home, un profesor californiano de 31 anos, intentou acceder fortemente armado ao salón do hotel no que se celebraba a cea anual dos correspondentes da Casa Blanca, con máis de 2.500 convidados. Varios estalidos secos interromperon a actuación do mentalista Oz Perlman e paralizaron a festa. We heard 3 shots, back to back, pop, pop, pop. Escoitamos 3 disparos, eu saín correndo cara á porta, non esperei a ver que pasaba, explica este convidado. Algúns asistentes agacháronse instintivamente, outros buscaron protección baixo as mesas. No medio do caos, Donald Trump e a súa esposa foron evacuados. Minutos antes, na planta superior, un home fortemente armado intentara irromper no salón principal do Hotel Washington Hilton. O atacante superou o primeiro control de seguridade, pero foi interceptado tras un intercambio de disparos con axentes do Servizo Segredo. A instancias de Trump, os organizadores da gala chegaron a valorar a posibilidade de reanudar a cea, pero a orde definitiva foi a de desaloxar o hotel. Apenas unha hora despois, o mandatario estadounidense comparecía na Casa Branca e confirmaba a detención do asaltante. Xa están indo á súa casa, vive en California. É unha persoa enferma, moi enferma, dixo o presidente. Trátase de Cole Thomas Allen, un profesor de 31 anos de California. O seu domicilio na localidade de Torrance, ao sur dos Ángeles, foi acordoado e rexistrado polo FBI. As investigacións apuntan a que actuou en solitario. O xornal New York Post tivo acceso a unha carta dirixida á súa familia, na que Allen detalla o seu plan para matar o presidente e a altos cargos da administración Trump e xustifica a súa acción porque non quere permitir, escribe, que un pedófilo, violador e traidor actúe no seu nome. Os líderes mundiais deixaron ao lado as tensións con Donald Trump e condenaron de forma rotunda e unánime o terceiro atentado contra o presidente dos Estados Unidos en 2 anos. A investigación continúa buscando respostas a un ataque que sitúa de novo o foco sobre a seguridade do presidente e asistía por primeira vez á cea anual dos correspondentes da Casa Branca, con máis de 2.500 xornalistas e convidados. E desvanécense polo de agora as esperanzas dunha segunda rolda de conversas directas entre Washington e Teherán. Donald Trump asegurou este domingo que non ten presa por acadar un acordo con Irán. O presidente dos Estados Unidos destacou que, aínda que as canles de comunicación permanecen abertas a través de aliados como Paquistán, non sente a urxencia de sentarse á mesa de negociación de maneira inmediata. O ministro de Exteriores iraniano regresou novamente este domingo a Paquistán tras visitar Omán para plantexar as súas últimas consultas sobre as negociacións de paz. De volta a Galicia, non se descarta a intencionalidade no incendio do edificio abandonado de Vigo. A Policía Científica inspeccionou o interior do inmoble, abandonado dende hai varios anos, e cheo de lixo, plásticos e enseres das persoas que ocupan o baixo. A muller rescatada do interior, con queimaduras de 2º e 3º grau, foi trasladada ao complexo hospitalario da Coruña, onde permanece hospitalizada. O seu pronóstico é grave. E un incendio causou alarma en Ourense a última hora desta tarde. O local afectado é unha coñecida carnizaría da rúa Marcelo Macías. As lapas provocaron unha gran columna de fume que se puido ver dende distintos puntos da cidade. Tanto os bombeiros e a policía interviron no sinistro nunha das rúas da cidade con máis intensidade de tráfico. Polo de agora, descoñécense as causas do lume. E en Tomiño, un coche emborcou esta madrugada ao caer nunha gabia no barrio da Pedra. O curioso é que cando chegaron os equipos de emerxencia, o vehículo estaba baleiro, non atoparon a ninguén no seu interior, así que descoñécense as circunstancias do accidente ou se hai alguén ferido. En Huelva, a Garda Civil liberou unha menor tras sufrir agresións sexuais e ser enganada para cometer estafas. A vítima ten 15 anos, foi incitada a abandonar un centro de protección e posteriormente foi retida contra a súa vontade en Illa Cristina. Hai 3 detidos acusados de detención ilegal, estafa e agresión sexual. Os detidos tamén captaban persoas en situación de vulnerabilidade para cometer estafas.
Si no es el avión, saliendo humo del aeropuerto. O aeroporto de Tenerife Norte recuperou a normalidade tras unha incidencia con fume na zona de embarque. O suceso obrigou a desaloxar de forma preventiva as áreas de embarque dos voos nacionais e interinsulares, situadas na planta alta e na planta baixa do aeroporto. O problema debeuse a un erro no sistema de ventilación cualificado como leve. A intervención dos bombeiros permitiu controlar a situación sen danos persoais. O incidente provocou atrasos e momentos de incerteza entre as persoas viaxeiras. He sido de los primeros que ha visto el humo y tal, y pues ha venido la Guardia Civil y nos han sacado. Justo estábamos facturando y pararon lo que era la facturación. Información no es ninguna. Nosotros hemos preguntado porque nuestro vuelo ya ha salido, lo hemos perdido, por lo visto ha ido con la gente que había embarcada ya. En este momento retomamos a información coa que abríamos este telexornal, esas fortes treboadas, esas imaxes que vimos durante esta xornada na zona do Monte Faro, onde algunhas persoas mesmo tiveron que utilizar pas para poder seguir circulando. Como dicimos, son sarabiadas en toda a provincia de Ourense, tamén na montaña no sur de Lugo e no interior de Pontevedra. E as previsións non fallaron, están a ver, porque estas imaxes, como lles comentamos, son desa zona, entre o concello de Rodeiro e de Chantada, onde, como están a ver, caeu unha boa sarabiada, ese pedrazo forte. En Ourense cidade tamén viviron unha boa tromba. As nubes comezaron a chegar sobre todo a primeira hora da tarde e mesmo resultaba difícil atopar un pedazo de ceo azul. A calor, eso sí, era intensa. Está muy fuerte el calor y hay mucha humedad ahorita en los momentos. Uno sale así más en chores y en camiseta. Bienvenido, para mí bienvenido el calor. Pois 32,2 graus chegaron a marcar os termómetros en Ourense, cunha sensación intensa de bochorno. É horrible, isto é horrible. Eu xa viña dicindo que me estou mareando, non sei. Fai tanto calor ou é que me parece a mí? Además, a agua que cae, pues, non se nota nin siquiera que dicimos auga que fría, pero nin se nota, notase así tanto, hai tanto bochorno. Cada tanto chuviscaba e o vento ia soplando con máis intensidade, pero o ceo parecía non decidirse. Caeu un pouco, pero, bueno, aguántase ahora co calor, nada máis. A calma non ia durar moito e os máis precavidos xa saían preparados da casa. Preparada para lo que pueda pasar, que ya me ha pasado otras veces salir sin nada y acabar empapada, así que... Por si acaso. Por si acaso. E tanto que cumpriu. Contra as 6 da tarde, a treboada comezou a descargar con intensidade en Ourense. A chuvia caeu con forza, o que provocou diversas incidencias e mesmo que saltaran algúns sumidoiros. Pero as treboadas non quedaron só na cidade de Ourense. Durante toda a tarde percorreron boa parte da provincia. Na zona leste aínda poderían volver nos vindeiros días. Muy grande, al que siempre apetece venir, da igual las horas de coche, de viaje, de logística. Sí que se siente moi pertiño, ese calor que dá xente, ese apoio. Pois remata en Vigo, logo de 3 días, o Galiexpo Motor Show, un evento que con 18 edicións está xa consolidado internacionalmente. Sí, e de feito este domingo antía os ruxidos dos motores e das derrapaxes inundaron todo ese recinto feiral do IFEBI en Vigo. Raquel Gandoi. Os dous pases do espectáculo do drift, coches derrapando e xirando sobre sí mesmos, pilotados pola elite nacional e internacional da disciplina, volveron a encher como onte sábado o pabillón 3 deste IFEBI. O éxito da exhibición radica, ou por o menos eso nos contan os aficionados, no contaxio ás bancadas desa adrenalina que senten os condutores. Ademais da propia feira, con 50 expositores dedicados á automoción e con 200 marcas líderes que presentan aquí os seus produtos, ademais desos simuladores de condución que están abarrotados a calquera hora do día. Ademais, este ano Galiexpo estreou este taller de 300 metros cadrados con reparación dos vehículos en directo, promovido polo Colexio LAR. Os traballadores son os estudantes de FP. A modalidade do drift veu de Xapón e ten uns 40 anos. Cada piloto e o seu equipo crean coches exclusivos, adestran onde poden e amosan as súas piruetas sobre 4 rodas en espectáculos de media hora. Un dos obxectivos é conectar co público. El público ya más o menos ves lo que le gusta, ¿no? Sobre todo aquí, como hacemos varios pases al día, entonces ya ves en el primero, bueno, vas haciendo cosillas que ya ves que la gente se levanta, aplaude, chilla, entonces ya tiras un poquito por ahí para hacer la conexión. O apoio do público, digamos, a gasolina, que en meu caso particular,
me fai seguir empuxando, evolucionando, facer o mellor espectáculo, porque realmente sí que se sinte moi pertiño ese calor que dá xente, ese apoio. Os estudantes dos Centros Integrados de FP da Xunqueira e Valentín Paz Andrade e do Colexio La repararon coches, tamén híbridos e eléctricos, á vista do público do evento. Un escaparate para a formación profesional que no eido da mecánica ten unha empregabilidade moi alta porque faltan profesionais cualificados. Están aquí traballando con nós, sen cobrar nada, formándose, enseñando que eles saben facer realmente. Entón, é un escaparate moi bon para a xente, para que vexa o que fan. Es un gran momento para conseguir trabajo en el sector. Principalmente también me gustaría aclarar que es muy importante también formarse en vehículos híbridos eléctricos, ya que, bueno, al fin y al cabo viene siendo un futuro próximo. Entonces Galiespo lo que está buscando es un poco esa sinergia, ¿no? De buscar alumnado con los docentes, un taller móvil en directo, vienen cientos de personas, de gente joven, donde ven que pueden tener un futuro maravilloso en el automóvil. Galiespo marcouse 3 obxectivos nesta edición: consolidar os patrocinadores internacionais, superar os 25.000 visitantes e atraer un público máis novo. E iso notouse dentro e fora do IFEBI. E a Feira Cabalar de Lalín repartiu máis de 6.000 euros en premios. O recinto do mercado gandeiro acolleu os concursos morfolóxicos, exhibicións, carreiras e espectáculos ecuestres. Os cabalos foron os protagonistas esta fin de semana en Lalín. Tanto me gustan que tamén me dá medo ao final, porque é un animal moi alto, ainda que pode ser dócil e todo, pero bueno, me dá así un pouquiño de medo. Preciosos, preciosos. A verdad que vale a pena. Centos de persoas asistiron ás carreiras e aos distintos concursos morfolóxicos que se celebraron no mercado gandeiro. Pues más o menos los caballos se les mira al paso, al trote y luego se les hace en parado. En parado ellos tienen que echar el cuello hacia adelante y ahí los vemos, las características del cuello y la cabeza. Imos correr na serrada de máis dun 50, cabalos grandes. A serrada que se trata de correr, facelo recorrido no menos tempo posible, e a serrada é de 2 tempos. Ten que levar os 2 pés, avanzar ao mesmo tempo cos 2 pés. Xinetes e aficionados participaron na tradicional ruta a cabalo. Para min é como un soño, eu desde pequeniño, bueno, sempre tuvemos cabalos na casa, sempre quixen presentar cabalos e, bueno, intento dedicarme ao que me gusta e a presentalos. Reconocémonos todos, hoxe desde aquí a Portugal e todo por aí adiante. Se todo Galicia é de andadura, sí. Para o remate da festa estaba programado un espectáculo ecuestre de nivel internacional con coreografía e doma. Galicia entra no selecto club do itinerario histórico de Europa pola súa riqueza botánica e tamén arquitectónica. Sí, esta rede está formada por 41 espazos de diferentes países e 9 deses xardíns son galegos. Un deles está no Pazo Quinteiro da Cruz. Imos en directo a Talí para coñecelo de preto. Alejandro Álvarez. Pois, compañeiros, estamos nun lugar que é unha auténtica delicia para os 5 sentidos. Un xardín de máis de 70.000 metros cadrados que foi deseñado alá polo século XIX por un paisaxista francés. Nel podemos atopar máis de 3.000 variedades autóctonas, tamén foráneas, que van florecendo co paso das 4 estacións. Entre eles, por exemplo, unha das maiores coleccións de camelios de Europa, tamén a primeira plantación de té aquí en España. É un exemplo deses 9 xardíns históricos que temos aquí en Galicia, 6 deles aquí na provincia de Pontevedra, 3 na provincia da Coruña. E non hai mellor maneira para celebrar o Día Europeo dos Xardíns Históricos que se celebra hoxe que perdéndonos nun deles. 9 xardíns galegos están integrados no itinerario histórico de Europa, unha rede conformada por 41 espazos verdes de 10 países diferentes que destacan pola súa riqueza natural, paisaxística, histórica e arquitectónica. Un itinerario que se creou hai 10 anos para pôr en valor un patrimonio único que tamén forma parte dos itinerarios culturais europeos. Formar parte desta rede de xardíns históricos de Europa é un honor, é unha oportunidade de poder transmitir todo o que estamos facendo nos xardíns do Pazo Quinteiro da Cruz, tanto na parte de cultural, como na parte de sustentabilidade, como na parte de resiliencia, que é o que tamén desde o Consello de Europa queren que se transmita a todas as persoas que veñen a visitarnos a longo do todo o ano. A Alameda de Santiago, os xardíns do Pazo de Oca ou os do
Pazo de Santa Cruz de Ribadulla son algúns destes espazos nos que a natureza convértese en arte grazas ao traballo de xeracións de xardineiros que levan séculos coidando destes xardíns históricos. É un lugar onde podes gozar dos 5 sentidos, onde ves páxaros, todo tipo de texturas e de aromas, en un xardín que sempre din que é un xardín con alma de museo. Centos de variedades de camelias, labirintos de buxo e todo tipo de árbores e plantas en flor conforman a identidade destes xardíns que dan boa mostra do nivel desta arte en Galicia. E hoxe inaugurouse Le Comigo, unha iniciativa onde a lectura individual convértese nunha experiencia colectiva que une persoas arredor dos libros. Esta vez toca non falar, non dicir nada, quedar en silencio que o balbordo do mundo desapareza baixo as leis do tempo e dun universo persoal de mutismo nímodo, rexido polo discorrer de parágrafos discontinuos de verbas e significados, de arriba a baixo, de esquerda a dereita. Na lectura dificilmente se acepta o menage à trois, é unha cousa persoal. E ademais apáganse as luces e non hai máis que ti e o texto que estás lendo. Por lo tanto, é un acto de intimidade grande. Bueno, compartilo así cos amigos e as amigas esta mañá de domingo, pois é unha experiencia moi bonita. Le Comigo é unha iniciativa que pretende crear comunidades lectoras a partir dun lugar, un literato e un tema. Esta mañá botaba a andar en Santiago de Compostela a súa segunda tempada, tendo de protagonista a Vítor Freixanes, o que foi presidente da Real Academia Galega ata o ano pasado. Nos poñemos unha temática, convidamos a un escritor, un xornalista ou a persoa que vai guiar esa quedada e empezamos ás 11:30 da mañán os domingos e rematamos ás 2 da tarde. Temos unha hora de lectura en silencio, unha hora falando co autor e a primeira media hora o que facemos é falar do espazo no que estamos. As quedas de lectura están dirixidas a todo o mundo, particularmente os que lle guste ler e escoitar. Hai programadas 5 entregas máis ata xuño. Eu creo que esta iniciativa está moi ben para ler en silencio, pero tamén socializando alrededor da lectura, porque despois hai conversas sobre os libros. As charlas tamén axudan, non? Que as ideas que ten cada un surxen así como moi libres, sempre quitas algo novo. Entre os silencios libros da experiencia persoal da lectura xorden as conexións ca comunidade. Hai unha zona duns 30 kilómetros ao redor da central de Chernóbil que hoxe está colonizada pola fauna. Alces, linces, lobos, todos eles dominan agora unha vasta terra na que hai 40 anos ninguén sobreviviu. O 26 de abril de 1986 estoupou o reactor número 4. Acababa de producirse o peor accidente nuclear da historia. Foron clave aí as 600.000 persoas, coñecidos como liquidadores, que arriscaron as súas vidas para limpar e conter o desastre. Con todo, milleiros de persoas foron evacuadas e todo mudou por completo. Hoxe, 40 anos despois, a coñecida zona de exclusión non pode ser habitada. O tempo detívose para calquera elemento e continúa a estar vixiada. E tamén nesta xornada, Ucraína lembra as vítimas con candeas. Fixérono a 1:23 da madrugada, a hora exacta na que explotou o reactor. A Organización Mundial da Saúde estima que entre 4.000 e 9.000 persoas morreron prematuramente por mor da radiación.